Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información nesta xornada de luns, día 29 do mes de xuño. A piques de rematar este mes, hoxe na radio e na televisión municipal de Cerceda lles a falar do que sucedeu xa e que lle ofreceremos nos próximos días. Varemos aquí unha reportaxe da graduación da Escola Infantil na xornada de mañá. Pero tamén este venres que ven, este venres día 3, haberá un recoñecemento municipal aos equipos de fútbol ascendidos esta temporada. Falaremos da terceira festa da tortilla de Meirama esta fin de semana e tamén haberá un xantar veciñal en Encrobas, dentro de 2 fins de semana San Cristobo na Silva e tamén as festas do Carmen en Cerceda máis adiante. De eso falaremos, como da recollida de papel e cartón porta a porta para empresas, recollida de cartón porta a porta para empresas, hai que actualizar os datos, e tamén lle lembramos que estamos nos últimos días para tramitar a matrícula na Escola Infantil para o próximo curso e tamén para formalizar a plaza nos cursiños de natación. Remata o plazo na xornada de mañá. Este mércores día 1 haberá doazón de sangue no campo da Feira da Silva e falaremos tamén da ITV de Maquinaria Agrícola que estará a finais do mes que ven tamén na Silva. En canto Inserso, volviu a abrir o programa de turismo para esta temporada, saberemos como teñen que facer e pecharemos co tempo para mañán. As previsións son semellantes ás de hoxe. Haberá nubosidade canto máis ao norte de Galicia e as temperaturas tamén serán, pois, como decimos, cunha diferencia notable entre o norte e o sur de Galicia. De eso falaremos o remate de un informativo que agora comeza. Este vindeiro venres, día 3, o Concello de Cerceda organiza ás 8:30 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda un acto de recoñecemento aos equipos de fútbol que lograron o ascenso de categoría nesta pasada temporada. Entre eles está o Atlético Cercedense Femenino, o Atlético Cercedense Cadete e tamén o Infantil. Este acto que o Concello quere recoñecer o traballo que fixeron por conseguir os obxectivos deportivos e ser tamén os mellores equipos da súa categoría. Así que xa saben, este venres que ven, día 3 ás 8:30 no Auditorio Municipal de Cerceda, recoñecemento aos equipos de fútbol que conseguiron brillantemente o ascenso de categoría nesta temporada. E seguimos a falarlles de máis festas. En este caso, falamos da Festa da Tortilla de Meirama, que xa vai pola terceira edición. Este próximo sábado, día 4 de xullo, a Comisión de Festas da Parroquia de Meirama organiza a terceira festa da tortilla no campo da Festa de Meirama. A partir das 5 da tarde deste sábado 4 de xullo haberá xogos infantís. Haberá tamén festa da espuma, haberá hinchables, todo para, en este caso, facer unha festa infantil. Eso a partir das 5. E a partir das 8 do sábado terá lugar o concurso degustación das tortillas de Meirama. E a partir das 10 da noite, música co DJ Teo. Así que xa saben, Festa da Tortilla en Meirama. Este sábado 4 de xullo, terceira edición. Todo comenzará a partir das 5 con festa infantil, xogos infantiles e logo a partir das 8 é a degustación, concurso das mellores tortillas e logo xa música a partir das 10 co DJ Teo, organizado pola Comisión de Festas de Meirama. E ao día seguinte, este domingo día 5 de xullo, a Comisión de Festas de Encrobas organiza un gran xantar veciñal. Será este domingo, como decimos, día 5 de xullo en Pontoxo. Haberá, en este caso, organizado pola Comisión de Festas de Encrobas, un xantar veciñal donde terán como menú pulpo a fartar, churrasco, postre, café e chupito. O precio de 39 euros para adultos, nenos ata 12 anos, 18 euros e gratis hasta 6 anos. Decir que hai de prazo para anotarse ata mañán
día 30 de xuño. Mañán último día de xuño e o último día para poder anotarse. Poden facelo con calquera dos membros da Comisión de Festas de Encrobas. E tamén, en apenas 2 fins de semana, son as festas do San Cristovo na Silva. O domingo 12 de xullo terá lugar na Silva a festa do San Cristovo. Haberá misa solemne a 1 da tarde na honra ao San Cristovo, a seguir da procesión polas rúas da Silva, donde se vai a premiar o camión, ciclomotor, tractor, turismo ou furgoneta mellor engalanada. Na sesión Vermú vai a estar a Orquesta Galaxia e no campo da Feira das Nenas da Silva ao mediodía se vai a coller un gran xantar popular coa pulpeira Luís Guerra. Os tickets están á venta en establecementos da Silva ou se queren directamente no teléfono 679 96 25 36 679 96 25 36. Xa pola noite volverá a haber música, volverá a haber verbena coa Orquesta Galaxia. Eso para o San Cristovo, domingo 12 de xullo na Silva. E continúan as festas próximas, como son as festas do Carmen na parroquia de Cerceda, con 3 días de festexos. Venres 17, sábado 18 e domingo 19 de xullo se celebra na parroquia de Cerceda as festas do Carmen, no campo da feira. O venres 17 hai dianas e alboradas, a 1 da tarde misa na honra Virxen de Fátima e ás 2:30 da tarde sesión Vermú e xa pola noite verbena co grupo Bomba e Disco Móvil Impacto co DJ Nayan Boe. O sábado 18 dianas e alboradas pasarrúas co grupo de música tradicional galego San Martiño e a partir da 1 misa na honra Virxen do Carme. Ás 2:30 sesión Vermú e ás 6 da tarde pasarrúas coa charanga Bebe Mais. A partir das 11 do sábado verbena co Orquesta Finisterre e Disco Móvil Impacto co DJ Cotelo. O domingo 19 volverá a haber dianas e alboradas e pasarrúas co grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. E a 1 da tarde, misa na honra ao Santísimo Sacramento. O domingo ás 2:30, sesión Vermú co grupo de Vicio e a partir das 4, Día do Neno. E pola noite, verbena co grupo de Vicio e haberá fogos de artificio. Destacar este ano que todos os días ata as 9 da noite será unha festa sin ruído. Como novedade este ano, para facela inclusiva, festa sin ruído ata as 9 da noite para facilitar que podan disfrutar de todas as actividades as persoas con baixa tolerancia ao ruído. A Comisión de Festas tamén informa que dende hoxe van a comenzar a pedir a colaboración polas casas. Mais temas dende o Departamento de Medio Ambiente do Concello de Cerceda nos informan da recollida de papel e de cartón porta a porta para as empresas. En este caso se trata de actualización do censo de empresas adheridas á recollida de papel e cartón porta a porta, un servicio que se presta os mércores polas tardes e deben deixar o papel e o cartón na entrada da súa empresa debidamente atado. Para eso deben, tamén para poder utilizar este servicio, deben actualizar os seus datos. Poden facelo nun formulario que atoparán na páxina web do Concello www.cerceda.org ata o día 10 de xullo. Por tanto, en resumo, ata o día 10 do vindeiro mes de xuño teñen de plazo para actualizar os datos todas aquelas empresas que pretendan utilizar o servicio de recollida de papel e cartón porta a porta que presta o Concello de Cerceda todos os mércores, en este caso polas tardes. Tamén recordamos a todos aqueles que teñan a praza concedida para a Escola Infantil Os Pillavans de Cerceda que mañán será o último día para formalizar a matrícula. E se non o fan na xornada de mañán, que será o último día, perderán a matrícula, perderán a plaza concedida. Así que xa saben, todos aqueles, se alguén se despistou, que sepa que a plaza, se a ten concedida na escola infantil, teñen que formalizar a matrícula. E mañán, día 30, será o último día para facelo na planta baixa do Concello no rexistro ou na sede electrónica. E tamén, en canto a plazos, decirlles que
si vostedes están pendentes tamén de formalizar a plaza nos cursiños de natación para esta próxima temporada, mañán será o último día para facelo. Tanto os que repitan plaza, é dicir, aqueles que renovaron plaza, como os que conseguiron novas plazas ou cambiaron de fecha e de horario, teñen ata mañán 30 de xullo, de xeito presencial no rexistro pola mañán ou a través da sede electrónica para renovar a plaza dos cursiños de natación e formalizala. E se vostede quere doar sangue este mércores na Silva, no campo da Feira das Nenas da Silva, este mércores día 1 de xullo estará o autocar blanco doados para facer a doación de sangue, para recoller a doación de sangue. Estará pola tarde, estará dende as 4 ata as 9 no campo da Feira da Silva, recollida, doazón de sangue. E un día máis recordámoslles que xa poden pedir cita para a ITV de maquinaria agrícola, que vai a ser a finais do vindeiro mes na Silva. A unidade móvil de inspección técnica de maquinaria agrícola vai a estar na Silva dende o 27 ata o 31 do vindeiro mes de xullo. Para solicitar cita previa poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou a través da páxina web sicitv.com no apartado de cita previa. E tamén lle recordamos a todos aqueles que estén pendentes do Inserso para as novas incorporacións. O Inserso abriu o plazo fai xa 2 semanas. O Inserso abriu o plazo para o programa de turismo para as novas incorporacións. Todas aquelas persoas que xa o solicitaron na anteriores edicións xa non teñen que inscribirse, xa lle chegará a información ás súas casas. En este caso é para as novas incorporacións. Están a tempo para solicitar esa nova ou esa incorporación o Inserso. O plazo vai a estar aberto. Lembren, poden xa solicitalo se queren a través do Inserso, a través da páxina web que ten o Inserso, ou se queren poden facelo tamén a través dos servicios sociais do Concello de Cerceda. O plazo para insertarse ou para meterse no Inserso, valga a redundancia, para conseguir plaza no Inserso para as novas incorporacións remata o próximo día 10 de xullo. En canto ao tempo, non se agardan cambios para mañán martes, onde en Galicia seguimos coa influencia das altas presións e comenzaremos a xornada de mañán igual que hoxe, con bancos de néboa no interior e nubes baixas na mitade norte de Galicia. En canto transcurra a xornada de cara ao mediodía e pola tarde, os ceus van a quedar despexados, agás insistimos no terzo norte, onde nos está rozando tamén e onde podemos ter nubes persistentes durante toda a xornada. As temperaturas non experimentarán cambios significativos ou terán algún descenso nas máximas na provincia da Coruña por mor dese vento que soprará moderado do nordés, que fai que entre esa nubosidade e as temperaturas non ascendan. Pois co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.